O parón biolóxico voluntario afectaría as embarcacións galegas que se dedican á captura do xurelo. O sector pesqueiro afectado polas posibilidades de captura do xurelo e a Consellería do Mar acordan planear un parón biolóxico voluntario co fin de rexenerar esta especie, unha medida que dende cerqueiros galegos non ven de todo acertada, mentres que apostan por deixar os recursos no mar. Paradas. Eu sempre son partidario de seguir pescando sempre, pero o mínimo posible, sempre deixando o recurso no mar. Eu sempre dixo as mesmas palabras, que hai que deixar sempre para poder recuperar o mar o 50%. Si se saca máis do 50%, se non queda máis do 50% no mar, o xurelo ou calquera outra especie vai en declive, vai a menos. Galicia conta con máis de 140 embarcacións de cerco e, segundo explican dende a Secretaría Xeral de Pesca, unhas 70 serían as máis afectadas que terían que botar ao amarre obrigatoriamente 2 meses, o que provocaría varios problemas. Eses 2 meses que queren facer van a atrasar moito. Vai haber xa uns poucos problemas, porque vai haber barcos que, aínda que teñan dereito a ese paro, porque dependen de pesquería, non da zona octava C, uno non van querer porque queren subir arriba despois das navidades, casi sempre van arriba a costera da Sardiña, non? E outras especies, uns peixes finos que hai tamén, que se collen todo ali por Pasajes, por San Sebastián, toda esa zona, en Ondarroa, e non sei como van a facer. E non se sabe. Isto que está salindo de 70 e tantos barcos, vamos a ver no que queda. E sobre a cantidade de xurelo, Gonzalo Pérez de Cerqueiros Galegos segue insistindo no importante, respetar o mar e traer o necesario. Nós, os pescadores e armadores, o que temos que facer é respetar o mar o máximo posible, traer o mínimo posible da pesca para a terra e sacarlle o máximo rendimento. Ese é o que temos que tratar de valorar. Esta medida ven logo de que a Unión Europea acordara que durante o 2023 os barcos só poderían capturar 3.271 toneladas de xurelo.